Vale, eu vou preparar un flan. Os ingredientes que necesito son flan, azúcar, caramelo e 1 litro de leite. Da igual a leite que sea. Despois necesito un garfo, unha paleta, un bol e unha cunca e a pota. Vale, primeiro botamos o leite... Non, puxemos isto cortando para... Botamos un pouco de leite na cunca para diluir os polvos do flamín. Mexo menos, creo que hasta aquí. E a ver, haremos os polvos. Ya. Por aí. Bueno, vale. E agora botamos o resto da leite aquí, na pota. E poñémolo ao nove. Bueno, non máis. E botámoslle 6 cucharadas de azúcar. Ya. 3, 4, 5 e 6. Bueno, isto deixámoslo por aquí. E mentras isto vai crecendo, vamos a botar caramelo ao bol para que despois o flan tenha un caramelo vivo. Así. Bueno, vale, chega. E ahora revolvemos isto. Ya. Mentras o leite co azúcar ferve, temos que ir revolvendo a leite co flarín. Mira, isto está máis duro que outra cousa. E cando o leite ferva, temos que botarlle esta mezcla ao leite e temos que estar remexendo 1 minuto. Pois veo que tes unha pequena precisión, pero non fixemos un pequeno corte porque o leite tardaba en ferver. Así que agora deixamos isto aquí e botamos o flan, isto, con cuidado, de non tirar nada, e remexemos 1 minuto ou máis ou menos. E sin parar, porque senón vai se nos pegar abaixo. E vedes que xa queda o color dos flan e estáse ponendo un pouco espeso xa. Xa temos o flan.
Vamos a baixar isto un pouco. Xa está. Vale. Pois ahora que xa está, botamos isto para lavar, porque está cheo de plan. E con moito cuidado, sacamos a pota. Ui, non. Bueno, sí. Tendrá que seguir un pouco eso. E poñemos isto a cero. Cero, me cago. Xa está. Bueno, isto viñemos aquí. E agora botamos isto con o maior cuidado posible, se non caia. Ves que a textura de flan. Botamos. Botamos, vale. E agora, rapidamente, ca cuchara, cogemos isto que está por aquí, botamos. E o que queda por aquí, botámoslo ca cuchara. E xa está. Bueno, pois agora que xa acabamos, botamos todo isto para lavar. E botamos un pouco de agua. Bueno, guardamos isto por aquí, no almacén. E recordade que non se poden guardar os alimentos moi quentes na nevera, así que deixámoslo arrefriar un pouco e despois de media hora máis ou menos metémolo 2 ou 3 horas na nevera.